Ana Cabaleiro presentou en Rianxo o seu libro Ramonas, gañador do Premio García Barros 2018, arroupada por Barbantia, o Concello de Rianxo e moitos veciños e veciñas que asistiron ao acto. A escritora detallou os principais aspectos da súa obra. A Ramonas, obra cañadora do Premio García Barros 2018, foi presentada nun ato celebrado en Rianxo, no marco dos atos de homenaxe a Castelao organizados polo Concello. Ademais da autora da obra no ato de presentación que culminou cun debate, participaron o alcalde Adolfo Muíños, En representación da Asociación Barbantias tiveron María Jesús Blanco, Pepa Martínez, Marina Lozada e Uxío Otero. Tamén se contou coa presenza de Malores Villanueva, da Editorial Galaxia. Malores Villanueva destacou a importancia de que a obra gañase o Premio García Barros, apuntando tamén da importancia de que fale do rural. Malores Villanueva destacou a importancia de que a obra gañase o Premio García Barros, apuntando tamén da importancia de que se fale do rural. E do rural falou a autora explicando o protagonismo alcanzado polo coche, indispensable no rural. Tamén o protagonismo logrado polas mulleres, non tratarse dun libro centrado na muller senón nos roles da sociedade e de como o rural volveu converterse nun lugar elixido para vivir en contraposición do que acontecía noutra época. Os atos de homenaxe a Castelao remataron o sábado coa tradicional ofrenda no busto do ilustre rianseiro tras realizarse un roteiro polo rianso literario.